A creación de empresas, como non, e tendo en conta o Invernadeiro e San Mamede. Se vai a celebrar en Vilariño de Conso. Vilariño de Conso, que tamén actualicei datos, ten cerca do 80% da superficie declarado como protexida. E con o quinto concello de Galicia con máis territorio incluído dentro da figura de conservación da natureza. Este que polo en valor. Pois tanto, polo tanto, que senón por a Galicia cuns imensos espazos naturais que tradicionalmente existiron en actividades agrogandeiras, que facer? Para iso temos aquí personas que van a falar polo miúdo deste seminario e da experiencia. Como non, a miña izquierda, Melisa Macía, alcaldesa, flamante alcaldesa do Concello de Vilariño de Conso, a miña dereita, José Manuel Andrade, director da Fundación Juana de Vega, e máis a miña izquierda, un bello conocido, no por ser bello, sino por ser conocido en esta sala, que xa coincidimos varias veces, Valeria Paul, que va a ser o coordinador del seminario.